Bos días, son as 12 da mañá en País Industria, unha hora menos en donde sea. Dende Guerra Fría Express informaremoslle ao longo deste telexornal das novas máis impactantes da Guerra Fría. Directo dende Corea, donde se está a producir unha guerra que enfronta ao Partido Comunista de Corea do Norte, apoiados pola URSS e por China, e ao bando capitalista Corea do Sur, apoiado por Estados Unidos. Esperemos que salga victoriosa. Aquí vemos Corea do Sur contra Corea do Norte. Sí, esta é unha gran guerra, Sí. E logo non merecía, muller. Mira como puxo aquela planta tan... Non fixo nada, Que planta? Os seus modos de defensa sobre os ataques Infórmanos de que a nosa compañera Cristina González atópase en Berlín. Conectamos con ela en directo. E, dende Berlín, os nosos camaradas intentan bloquear a cidade. Estamos en directo en Cuba, onde en breves entrevistaremos a Fidel Castro. ¿Cómo afecta a crisis de los misiles a la revolución? La revolución se vio muy afectada por los misiles estos americanos, rusos, que hacen la guerra sin saber, pero Rusia al poder. Estamos en directo dende a construcción do muro de Berlín, que servirá para delimitar as dúas Alemañas, a democrática e a federal. E tamén, se temos sorte, poderemos ver como alguén intenta saltalo. Bos días, estamos en Estados Unidos presenciando o acto de Kennedy. ¡Pium, pium! ¡No! ¡Me muero! ¡Oh! Kennedy ha muerto. De que Kennedy acaba de ser asesinado. Bos días, son as 12 da mañá en País Industria, unha hora menos en donde sea. Hola, vamos a intentar no xornal, informaremos de das novas máis importantes exclusivas, Laura! Exclusivas! Lo siento por interrumpir. Me dicen que soy ¡Pero nunca las dio Miguel! Pues no mi barril, É polvo de corpo. É cisne que me dá. Isto eu creo que vai para máis fácil. Sí. Eu me inspiro. No. E ahora? No é inspiro. Sale. Inéditas, esa era a palabra, inéditas e exclusivas. Gracias, Laura, yo también. Ahora. Canta. Uma acción contra todos. Joder, tú contra todos.